Entre as distintas alternativas que baralla o Concello de Ribeira para o emprazamento do centro de saúde, hai unha que semella a máis axeitada pola súa ubicación en pleno centro e edificabilidade con 4.000 metros cadrados repartidos entre o primeiro andar e planta baixa. Conversas que tuven xa cos responsables, xa lle dixemos as características de algún solar que tiñamos localizado. Esas características permiten en unha planta máis a planta baixa, pois a utilización de 4.000 metros cuadrados, lle parecía que era suficiente para ese servicio e ora o que lle teño que mandar toda a documentación para que o evalúen máis polo miúdo, pero nunha primeira xa aproximación, pois xa se nos dixo que lle parecía apropiado tanto a ubicación como, digamos, os metros utilizables para poder o centro de salud, porque non só en planta primeira serían eses 4.000 metros xuntando ca planta baixa, senón que tamén habería posibilidades de ampliálo en plantas superiores. Unha vez aprobada a viabilidade do emprazamento, o Concello iniciará os trámites para a compra da parcela e a súa posta a disposición da Xunta.